Nos creemos que no que atinxa subvencións dos hidrocarburos, sí creemos que non é correcto seguir subvencionando sin sesgo de renta e ademais seguir subvencionando bueno, combustibles fósiles. Neste sentido, pensamos, non, que sería mellor facer agora así que como unha escolla, non, de a quen diriximos esas subvencións. E en terceiro lugar, na negociación antecedente, nos tratamos de sacar adiante unha axuda, aí sí que relevante, de unha bonificación no uso do transporte colectivo e público, e aí sí que creemos que esa medida é de máximo interés e, bueno, seguiremos traballando tranquilamente co Partido Socialista para elo. Non ten moito sentido que nunha cidade como Madrid, que os traballadores e as traballadoras acuden, non, en metro aos seus postos de traballo, non teñan ningún tipo de bonificación e, por exemplo, eu mesma teña bonificada o gasoil ou a gasolina no uso do vehículo privado. Por tanto, a nosa posición é clara, pero sí que nos gustaría que esta aposta polo transporte público, pola bonificación e, sobre todo, polos colectivos que máis o necesitan, estudiantes, insisto, traballadores, traballadoras, pensionistas, nos parece que ben ha caído.